O BNG levaba esta semana ao Parlamento a falla de médicos no Centro de Saúde de Ribeira, instando a Consellería a cubrir todas as prazas de xeito estable, evitando así que máis de 3.000 pacientes non conten cun facultativo asignado. Hai máis de 3.000 persoas sen médicos asignados que ou van a urxencias para que os atendan ou van a cargo do cupo de outros médicos que xa están literalmente queimados. Un centro de saúde o de Ribeira que foi o exemplo máis claro de que o seu famoso plan para paliar a falta de médicos no verán non foi máis que unha entelequia e unha fraude. En pleno mes de agosto, cunha enorme afluencia de persoas de fora, mantiveron vostedes a Ribeira con 4 profesionais dun total de 14. Unha actuación temeraria pola que debera estar vostede denunciado nos xulgados. Unha actuación temeraria e indecente que supuxo unha sobrecarga dos profesionais inadmisível e unha demora de ata 4 semanas de agarda pola veciñanza para ser atendida. Na súa resposta, o conselleiro de Sanidade informou de que o seu departamento está a ultimar unha reordenación dos recursos humanos de atención primaria que permitirá reforzar a cobertura en centros de saúde como o de Ribeira. Na Consellería de Sanidade traballamos como é o noso deber para cubrir as prazas vacantes no Centro de Saúde de Ribeira a pesar das dificultades para encontrar profesionais. Por iso, ante a incapacidade e o pasotismo do Goberno de España e ante o silencio do Bloque Nacionalista Galego, a Consellería de Sanidade levamos tempo traballando nunha ordenación dos recursos humanos de atención primaria que axudará a poñer solución a casos como este, garantindo unha mellor atención sanitaria. A intención do Sergas é presentar o documento coas medidas para facer fronte ás necesidades de persoal en atención primaria antes de fin de ano.